Manuel, estamos hoxe na Ría de Arousa porque estamos facendo labores de rexeneración do marisco, non? En que consiste? Pois consiste no removimento de sustrato e na limpieza do fondo para un posible desove. Nos movémonos por toda a Ría de Arousa, a Ría de Vigo, bueno, para onde nos contraten. Manuel, empezastes aquí na Ría de Arousa a semana pasada, non? Semana pasada estivemos 2 días, miércoles e jueves, venres non se pudo traballar por temas de mal tempo e volvimos hoxe. Temos aquí hasta o mércoles da semana que ven. Depois pois vamos pa Carril tamén, que en Carril tamén fixo moitos estragos o que son as riadas, para mover o sustrato e limpiar. Nando, tú estás aquí con esta grúa, unha grúa que só tedes vós, non? Tamén, sí. Nesta ría, sí. Así para a xente que é de interior como a min, digamos que isto funciona como un arado, non? Vades arando por abaixo. En terra, igual, un arado en terra. Vai volteando o que é o sustrato, descompactando, e dai oxigenando o terreno, para que a futura cría que veña que poida desarrollarse. Manuel, xa fixemos ese traballo de remover a área do fondo, que imos facer agora? Pois agora vamos a oxigenala con chorros de agua a presión. Entonces, para que quede o terreno perfecto para que poda pegar a semilla o desove. Pasa todo por esta cañonera de agua e sale a presión polos chorros por diante. E así asegurarnos de que... asegurarnos de que quede o terreno perfecto co sustrato para posible fijación. Tamén facemos resiembra, sí. Por o tema da facilidade que tes co barco, vamos, facemos un pouco de todo. E a hora de resementar, canto temos que esperar ata ver froitos? Un ano é algo. Este tipo de traballos son necesarios, especialmente despois de este último ano, estes últimos anos que levamos de malas campañas, non? Que estes últimos anos, entre as riadas, a mortalidade que está habendo, un pouquiño todo en general, pois é moi necesario. Ao final é ao que nos queremos dedicar é traballo para todos que canto mellor lle vaya ao sector, mellor nos vai ir a nós.